bloque nacionalista galego. Qui prodest, decía Cicerón hai moitos anos, elevando a categoría universal de razonamento para decidir cando unha actuación humana é correcta. Qui prodest, a quen beneficia? Esa é a gran cuestión que temos que analizar nós diante dun proceso electoral como o do 21 de outubro. A quen beneficia votar o Partido Popular? E a quen beneficia votar o Bloque Nacionalista Galego? Fixados, hoxe, se mirades no vosso entorno, no entorno familiar, no entorno do traballo, no entorno social, non sodes capaces de ver a unha persoa que 3 anos despois de gobernando Feijóo na Xunta de Galiza poda ter unhas condicións de vida millores que as que tiña hai 3 anos e medio. Hoxe hai moita xente máis no paro que hai 3 anos e medio, máis de 100.000 personas en este país. E detrás do paro hai dramas humanos, dramas de xente que non pode pagar a súa hipoteca, drama de xente que non pode alimentar a súa familia. Hoxe hai 100.000 parados máis en este país. Hoxe todos sabemos que as condicións de moitas persoas que teñen unha pensión media inferior a do Estado é moito peor que a dai 3 anos e medio. Encareceronse as súas condicións de vida e aínda por riba teñen que pagar parte dos medicamentos por as decisións que tomou o señor Feijóo. Hoxe, a moitos xoves deste país estálle pasando o que lles pasou aos nosos pais e aos nosos avós, que teñen que volver a emigrar para conseguir un traballo digno. Fixados, o Partido Popular non é capaz de presentar un balance dicíndonos en isto milloramos, en este sector social estáse mellor que hai 3 anos e medio. Non hai ningún só sector social, ningún só sector productivo, ningún só sector económico do noso país no que o Partido Popular poda presentar un balance positivo. Está ocurrindo algo que nunca tiña pasado na historia da humanidade, excepto cando se producían grandes guerras e grandes cataclismos. O progreso humano sempre conseguiu que os fillos viviran mellor que os pais. O progreso humano sempre conseguiu que os netos viviran mellor que os avós. Somos unha especie que é capaz de actuar na natureza para conseguir progreso e que milloren as xeracións vindeiras. Curiosamente, despois desta crise, despois de como se está xestionando por parte do Partido Popular en Galiza, por parte do Partido Popular no Estado ahora neste último ano e tamén do PSOE, estáse producindo un feito histórico que nunca en tempos de paz tiña ocurrido. As expectativas para vivir dos nosos fillos e dos nosos netos son peores se non conseguimos facer de frente ás políticas do Partido Popular. Está en cuestión se queremos unha sanidade pública igual para todos e de calidade ou se habrá unha sanidade pública de beneficencia e por a vía da privatización habrá unha sanidade para ricos. Hoxe todos temos que pensar se os nosos fillos e os nosos netos terán un sistema público de pensións co que atender a súa vellez cando rematen a súa vida laboral, ou se terán que concluir un fondo de pensións para seguir alimentando as políticas especulativas das grandes corporacións financeiras que crearon a crise na que estamos. Políticas dos sectores productivos que viron como, por exemplo, no sector gandeiro ou no sector agrícola como na Limia, había políticas que creían nos sectores productivos e empezaron a dinamizar e poner a base material deste país, dignificando a profesión da xente que traballa no medio rural e ponendo os seus medios de produción para producir e generar riqueza e unha economía productiva.
podedes enumerar multitude de datos que evidencian como as políticas para salir da crise, as políticas económicas, cargáronse no lombo dos traballadores, dos agricultores, dos gandeiros, dos pequenos autónomos, dos pequenos comerciantes e dos pequenos empresarios. Resulta auténticamente escandaloso que se decidiran invertir 100.000 millóns de euros en unha primeira achega para rescatar a banca e en unha segunda achega 60.000 e que nadie se acordara de modificar as normas da Unión Europea para decirlle que os pequenos aforradores que meteron o seu diñeiro nas preferentes pensando que o metían en un fondo a plazo fixo poden recuperar íntegramente ese aforro. Non saben eles que están xugando co aforro en moitos casos de xente que dedicou toda a súa vida ao traballo e que conseguiu precisamente eses aforros para poder vivir despois unha vellez digna. É absolutamente indecente que aínda a día de hoxe, 3 anos e medio despois da crise, leamos nos xornais que o mes pasado emigraron do Estado español decenas de miles de millóns de euros a invertirse en outros territorios e en outros circuitos financeiros da Unión Europea. Como que non hai diñeiro? O que non hai políticas que fagan que a especulación deixe de ser o núcleo central das políticas financeiras. A día de hoxe, cando está claro a onde conduce a política especulativa, cando está claro a onde conduce ao común dos mortais, a prima de riesgo e a evolución da bolsa siguen sendo os indicadores que marcan as condicións de vida da xente e as políticas económicas. Como é posible que as sociedades de investimento en bolsa que precisan a SICAP, que precisan 2,5 millóns de euros para ser constituídas, tributen no impuesto de sociedades aínda hoxe o 1% cando calquera traballador que gana 15.000 euros, si ten a sorte de ter un traballo, ou 18 ou 20.000 euros, tributa o 10, o 12, o 15 ou 18% no imposto da renta. Tense que acabar esta política indecente, amigos e amigas, e para eso temos que utilizar o voto. Non utilicedes o argumento que moita xente usa de que todos os políticos son iguais para acabar sempre votando o Partido Popular. Hoxe, como decía Paco, xa ninguén se pode chamar engano. O señor Rajoy, na última campaña electoral das Xerais, dixo claramente que non subiría os impostos, que non subiría o IVA porque era un atentado contra as políticas económicas e a xeración de demanda e o consumo que acababa despois producindo paro, que non tocaría a sanidade, que non lle tocaría as pensións. Agardou as eleccións andaluzas como aquí está agardando a que se celebren as eleccións galegas e por eso obrigou o señor Núñez Feijóo a callantar as eleccións, porque ten no memorándum da Unión Europea que aplicar un rescate a partir do 21. Pero que nadie se chama engaño. O señor Rajoy chegou ao goberno central e empezou a aplicar todas as políticas que negara en campaña electoral despois de que se celebraron as andaluzas. Subiu os impostos, introduciu o copago na sanidade, subiu o IVA, subiu tamén os artículos de primeira necesidade e está provocando máis paro e máis recesión económica. E claro que sí, actuou tamén contra o poder adquisitivo dos pensionistas. É certo que lle subiu o 1% como maquillaxe da realidade, pero todos os que tendes unha pensión sabedes o que pasou este ano, que a subida do imposto da renta, que a subida do IVA, coa subida da electricidade, co copago sanitario, o poder adquisitivo das pensións medias en este país, que son as máis baixas de todo o Estado, de 70 ou 80 euros, viuse afectado aproximadamente en un 10%. Esa é a realidade que todos conocedes e que non se pode, que non se pode maquillar. A historia do conocimento humano
progresou en moitas ocasións aplicando o que en términos científicos se chama o método heurístico de análise, que é cando se ten unha norma, unha lei que se quere comprobar si é verídica, si funciona na realidade, fais un ensayo con esa lei, con esa hipótese. Si hai acerto, progresase no conocimento humano en esa línea. Pero si se fai o ensayo e hai error, hai que corregir e levantar a alternativa. Pois, amigos e amigas, a política de recortes, a política de subir a imposición indirecta, a política de reforma laboral, a política de actuar contra a xente do común en este país, xa sabemos a onde conduciu. Iniciou na Zapatero e incrementou o paro, incrementou a recesión, incrementou as dificultades económicas para o común da xente. Por tanto, fixos o ensayo, hai error e corresponde agora o tempo da alternativa. Por tanto, amigos e amigas, nadie pode quedarse na casa, nadie pode inhibirse. Eu non me canso de repetilo. A especie humana distínguese do resto das especies en que é capaz de decidir no mundo en que quere vivir. Os animais funcionan instintivamente. Os homes e mulleres temos capacidade de corregir as políticas. E a este presidente Feijóo, que na campaña electoral pasada dixo que el, si facía malas cousas, non pediría unha segunda oportunidade, mentindo tamén en eso, porque o seu balance está á vista de todos, por moito que queira maquillalo cos números. A este señor Feijóo temos que decirlle que non lle vamos a dar unha segunda oportunidade, porque está en xogo o modelo social e económico para a salida da crise e no que van a vivir os nosos fillos e os nosos netos. E por eso nos queremos comprometer a fondo para intentar conseguir que o Bloque Nacionalista Galego teña un bon resultado. Pero ademais, amigos e amigas, Galiza xógase moito neste proceso electoral. Todos temos claro que neste proceso electoral xa está en xogo a reconstrución da arquitectura institucional do Estado. Hai un dato significativo que é moi evidente. Todos temos claro, xa desde hai moito tempo o Bloque Nacionalista Galego tiña claro que non é de recibo que en un Estado das comunidades autónomas seguiran existindo vestixios do pasado como as deputacións provinciais. É unha entidade duplicada, cara, e que ven no caso de Galiza do pasado imposta por un sistema administrativo creado no Estado español no século XIX. Pois o Partido Popular a nivel de Estado xa claramente apostou por as deputacións provinciais porque quere cargarse todo o que representa a arquitectura institucional da pluralidade nacional que hai no Estado español, aínda que sea pouco o que se ten conseguido hasta ahora. Pois fixadevos, amigos e amigas, en Cataluña e en Euskadi todos sabedes que vai haber eleccións. En Euskadi ao mismo tempo que en Galiza e en Cataluña un mes despois. E todos sabemos que en eses territorios que conformaron no pasado con Galiza o feito da nacionalidade histórica, todos sabemos que aí vai haber unha aposta decidida por as forzas políticas nacionalistas. Por qué? Porque en eses territorios xa comprobaron que a mellor maneira de salir da crise non é que veñan decididas as políticas dende a Unión Europea ou dende o Estado que acaban sempre favorecendo as grandes corporacións financeiras, os propios especuladores que xeneraron a crise. Non, as políticas para que sean verdadeiramente democráticas teñen que surdir da baixo arriba, e eles que creen nos seus países apostan por tomar as decisións máis importantes cercanas ao seu povo, e por eso van a apostar por fortalecer a súa capacidade de decisión. Eles queren, respondendo a trayectoria que lle legaron os seus antepasados, que Cataluña e Euskadi sexan suxeitos de dereitos políticos colectivos. Pois en este proceso electoral está en xogo que Galiza tamén respete o traballo dos nosos antepasados sendo suxeto político de dereitos colectivos.
En tempos difíciles foron sempre os nacionalistas galegos os que ergueron de forma definitiva o seu esforzo, o seu traballo, o seu compromiso por este país. A loita máis importante democrática seguramente que se ten dado en Europa foi a loita por defender o idioma, a nosa lingua. 5 séculos aguantou o povo galego contra vento e marea defendendo o noso idioma, defendendo a nosa lingua, que hoxe o Partido Popular tamén quere facer volver atrás esa loita 30 ou 40 anos. Eu xa o comentaba outro día, a primeira vez que eu fixen oposicións para profesor de ensino público no ano 1977, fixen o examen escrito que despois se leía diante dun tribunal. Amigos e amigas, aquel ano xa morto Franco, pero no 77, cando eu rematei de ler o meu examen diante do tribunal, o presidente do tribunal dixo que non me ia calificar o exame porque estaba escrito en galego. Pois hoxe o Partido Popular tamén dice que os nosos nenos non poden aprender as matemáticas en galego e quere prohibir que ese ensino se poda producir na lengua porque tanto loitaron os nosos avós e os nosos pais. Debemos ese esforzo e ese traballo para defender a nosa identidade. Hoxe, no Parlamento galego, os votos do PSOE e do Bloque suman máis votos reales da xente que os que tuvo o Partido Popular no ano 2009. En escaños non. E o Partido Popular sabe que si consigue efectivamente menos votos, pero consigue dividir unha parte importantísima do voto nacionalista e que haxa forzas que non cheguen ao 5%, eses son votos que en definitiva, aínda que non o fagan con esa intención, poden acabar permitindo que o Partido Popular teña maioría absoluta. Por eso, efectivamente, se dedican toda a súa intensidade mediática que pode amplificar as diferencias e amplificar as distorsións para que a forza política que realmente lle pode restar escaños, que pode concentrar todo o voto do Bloque, todo o voto nacionalista, que o Bloque Nacionalista Galego teña algo de erosión. Pois aquí temos que decir, amigos e amigas, que non, que temos claro que está en xogo, que temos claro que está o futuro modelo económico e social no que van a vivir os nosos fillos e os nosos netos, e que temos claro, ademais, que a concentración do voto do Bloque Nacionalista Galego é a que pode conseguir que o Partido Popular perda a maioría absoluta. Amigos e amigas, eso é o que está en xogo en este proceso electoral e en esta provincia. E nós temos que conseguir que Teresa Paz, que Xosé Manuel Cid, que Teresa Balsa, que Teresa de Besa, que Xosé Manuel, que Xosé Rodríguez Cid e outros entren no Parlamento e procuren cambiar as políticas que hoxe estamos padecendo. É posible se todos nos empeñamos en ese esforzo. No pasado, do pasado e do esforzo dos nosos antepasados temos que sentirnos orgullosos. Eu atopo nesta campaña moita xente que me dice que vamos a ganar, entendendo por ganar que o Partido Popular perda a maioría absoluta e que o Bloque Nacionalista Galego sea determinante das políticas que se van a levantar no futuro. Eu, amigos e amigas, non sei se vamos a ganar, pero creo que temos que ganar. Temos que ganar por os nosos fillos e os nosos netos. Temos que ganar por os nosos antepasados. Temos que ganar, amigos e amigas. Temos que ganar, amigos e amigas, porque unha testimonha que lle temos que legar ás xeracións vindeiras. Galiza está en xogo e nós estamos convencidos e orgullosos do que fixemos no pasado, pero temos que loitar con forza por o futuro. Ánimo e a ganar, deixo os